O trompetista Esteban Batallán Cons conta cunha longa traxectoria internacional. Comezou os seus estudos de música con 7 anos na localidade natal, en Barro, en Pontevedra. Logo ampliou eses estudios nos conservatorios de Pontevedra e de Vigo. Durante a súa carreira foi trompetista principal nas orquestras de Chicago e Hong Kong e ten colaborado con orquestras sinfónicas de varios países. Batallán é membro do Departamento de Trompeta en DePaul University de Chicago e profesor da Civic Orchestra na mesma cidade. Foi gañador de varios premios, entre eles o concurso internacional Yamaha ou o Maurice Andreville de París. Esteban Batallán recibe hoxe de mans do presidente da Xunta a Medalla Castelao. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades, galardoados, señoras e señores, moi bo día. A Medalla Castelao ten un significado moi importante no eido da cultura galega. É a distinción que todo artista ansía acadar. Significa moito para min estar aquí hoxe recollendo este galardón. De verdade, moitas grazas. Grazas por pensar en min e premiar así a miña carreira. O meu é a música e non son as palabras, pero aínda así vou intentar transmitirlles unha pequena reflexión. Teño a gran sorte de actuar como trompetista nas salas de concerto máis importantes do mundo e impartir aulas nos conservatorios e universidades máis prestixiosos. E a pregunta que máis veces me fan tanto alumnos como ao público en xeral é: e ti onde estudiaches? Quen foi o teu mestre? Esperan que na miña resposta cite a un dos conservatorios máis prestixiosos de Europa ou a un dos mestres máis recoñecidos a nivel mundial. A súa sorpresa ven cando lles explico que eu estudiei no meu pobo, na Escola de Música de Barro, e despois nos conservatorios de música de Pontevedra e Vigo, e sempre co mesmo mestre, o mestre doutor de trompeta Javier Viceiro. Non necesitei buscar outros sitios porque o mellor tiñao aquí, en Galicia. A formación que recibín levoume a acadar todos os logros na miña carreira. Galicia é terra de músicos, terra de bandas de música. En cada vila, por moi pequena que sexa, hai unha escola de música onde os cativos comezan a súa andaina musical. E non só eso, senón que aprenden valores de convivencia, amizade, respeto e compromiso. Para aqueles que queren ir un paso máis alá, temos os conservatorios profesionais de música e para os que queren profesionalizarse, temos 2 magníficos conservatorios superiores. En definitiva, temos o sistema de ensinanza musical perfecto. Só necesitamos coidalo, apoialo e, sobre todo, creer en nós mesmos, porque Galicia é, sen dúbida, un lugar especial. Por todo isto, recollo hoxe esta medalla Castelao cheo de felicidade e non só por min, senón porque sinto que este galardón é o recoñecemento a todo un sistema que funciona, o noso. Por iso gustaríame dedicarlle primeiramente este galardón á miña familia e despois a todos os músicos de Galicia, tanto profesionais como afeccionados, así como todas as xeracións que están por vir. Moitas grazas.